non entende por que era considerado como o Olimpo da cultura celta, non? O monte sagrado, impresionante. Por alá ao fondo verase a fervenza dos Sallas, aí o Ézaro, verdad? Alá Fisterra, a ría de Corcubión, parte da ría de Corcubión. Deixou de chover, xa notastes, non? Estamos a unha altura grande, importante. E aquí hasta algún gracioso dixo zona peligrosa, prohibido bañarse. Onde, coa altura que hai? Creo que che dá tiempo a tomar un bocadillo antes de bater no mar. Queda moi alto. Isto queda moi alto. Pero puxeron aquí, supoño, pois algún se quería tiña ocurrencia de bañarse desde aquí, desde o alto. Guapo sitio, verdad? Guapo. Bueno, este é un sitio ahora moi popular, porque como terminaron varias etapas da Volta Ciclista a España, o sitio colle un prestigio e unha categoría que non tiña ata agora. Vemos ao fondo, vai impresionante. Sabela sigue tirando está chuleando, creo que está mandando alá para toda Europa fotos do mirador do Pico. E con isto é algo da tarde, é hora de ir a xantar e vamos a facer camiño. Hombre, estamos no momento do cocido, estes días é o cocido de Lalín. Debemos saber, pois se topamos por aí, por Pindo, por Corcubión, por Cee, un sitio onde tomar o cocido. Aunque estemos a la distancia, importante, pois que non falte. Bueno, e con isto xa paramos.